E centos de feis congréganse a estas horas no Santuario dos Milagres de Baños de Molgas. É o día central dunha das romarías máis importantes e multitudinarias de Galicia. Desde primeira hora do día hai movimento en Montemedo. Centos de veciños chegan ata o santuario a pé tras camiñaren durante a noite. Saímos ás 5 e chegamos ahora mismo. Traemos sempre unhas linternitas aí que papolas. Como tiñamos lúa chea, nin eso nos fixo falta. O Santuario dos Milagres, na Serra de San Mamede, data do século XVIII. Ergueuse no lugar onde unha pastora da zona asegurou ver a Virxe no oco dun carballo. Os fieis acoden cada ano con candeas e exvotos para pedir e para agradeceren os milagres que lles fixo a Virxe. Xa algúns. Ahora quédame que me sana dos pés, que me dan un pouquiño, pero en fin. Nos sentemos moi bien aquí, moi bien, como si... A explanada do santuario enchese de xente para a misa central do día, que é a misa do mediodía, seguida da procesión da Virxe dos Milagros. A xente, como poden ver, trae os seus propios asentos para poder presenciar esa misa. Canda o Rosario dos Fachos, a procesión da Virxe o acto máis multitudinario discorre pola explanada do santuario, ateigada de xente, malia ser un día de semana. Son números que van cada vez a máis. É unha cousa moi chamativa, que son precisamente novos, que son familias novas, que son familias cos seus nenos. Son a fin de semana pasaron por aquí entre 80 e 100.000 persoas. Tamén hoxe é día de festa en Porto do Son. Nesta vila mariñeira agardan o final do verán para honrar a Virxe do Carme. Iria. Si, a diferencia de moitas outras vilas mariñeiras que o celebran en xullo, aquí o día da patrona do mar é o 8 de setembro. Os mariñeiros de Porto do Son renden homenaxe á patrona do mar neste día no que se cumpriron todas as tradicións. Os confrades baixaron a imaxe dende a capela da Atalaya ata este peirao, onde a embarcan para formar parte dunha peregrinación marítima na que se botará un ramo ao mar como ofrenda floral aos falecidos no mar. Un acto moi emotivo que dá pistoletazo de saída a 3 días de moita festa e verbena que pechan o verán nesta vila mariñeira do Barbanza. Sempre bonito. Acompañar a Virgen este día é un honor. Ai, si, a Virgen do Carmen para nós é todo. É todo. A coordinación parece que faga que pese menos, pero bueno, ten o seu peso. Ao final, sin todo mal, a cuanto que sea, non? Sí. Era mellor que se celebrase o propio día do Carmen, pero claro, tantos pueblos mariñeiros temos aquí en Galicia que claro, se vamos a facer todos o mesmo día, daquela non habría orquestas para facer tanta actuación.